Os datos sobre o sector turístico no Salnés non paran de medrar. Aumenta a oferta cun 700 establecementos máis, superando xa os 4.800, o que se traduce tamén nun incremento de prazas, superando as 53.000. Tamén aumenta a demanda, segundo un informe da Mancomunidade elaborado con Big Data. Entre os meses de xuño e setembro pernoctaron na comarca do Salnés máis de 951.000 turistas únicos. No podemos crecer más en verano, lo tenemos muy claro. El crecimiento del turismo en esta comarca en verano empezaría a ser peligroso para los atractivos que tenemos, para lo que más gusta del Salnés a los que nos visitan. O turismo de proximidade continúa a cabeza cun peso importante para as persoas que veñen do resto da provincia de Pontevedra, así como da Coruña. Nuestro principal turista es un turista de proximidad. Si miramos los objetivos de desarrollo sostenible en el campo del turismo, uno de esos objetivos es lograr un alto porcentaje de turista de proximidad. Contamina menos. Salienta tamén o peso de Madrid, mentres que no mercado internacional Portugal continúa a despuntar con moita diferencia sobre o segundo, que nesta ocasión pasa a ser Francia por riba de Alemania. De hecho, el turismo francés en algunos ayuntamientos, sobre todo de la zona norte de la comarca, se posiciona incluso en algún caso por encima del portugués. O informe desvela tamén outro dato importante. Entre xuño e setembro rexistrouse un acumulado de visitantes na comarca de 5.190.000 persoas, máis dun 7,5% máis en comparación con 2022. O acumulado de visitas supera os 14 millóns, un 21% máis. Os bos datos espállanse polos 9 concellos da Bisbarra, con Sanxenxo e o Grove á cabeza. Lógrase, ademais, que aquel que nos visita se mova entre municipios. Ese era uno de nuestros principales objetivos desde hace 20 años, lograr que quien esté en la comarca se mueva en la comarca. Pues ya sabemos cuánto se mueven cada visitante de mínimo, en términos medios, 3 ayuntamientos. A presidenta da Mancomunidade celebra os datos e anima os 9 concellos a seguir traballando. Temos que seguir traballando e seguramente dunha forma máis constante en buscar ese turismo desestacionalizador, que visiten a nosa comarca durante todo o ano, un turismo sostible, un turismo de calidade. E aproveita Marta Giraldez para reivindicar melloras que axuden a impulsar o turismo, entre elas a necesidade de implantar un modelo de transporte eficiente. Non pode ser que chegue alguén que se suba un tren a Madrid e chega ao Salnés sin ter que levantarse, pero logo non teña en que desplazarse desde Vilagarcía a Sanxenxo, a Meis, a Meaño, a Ribadumia, onde sexa. E animou tamén os 9 concellos a non caer en erros do pasado e seguir camiñando unidos, porque engadiu este é o resultado do traballo conxunto.